Mirai que estamos no peirao da illa de Sálvora e antes de regresar ao continente, eu quería pararme a contarvos unha lenda. Cando a xente chega a Sálvora, o primeiro que el vai ver vai ser o pazo, no seu día a antigua fábrica de salazón, e despois reconvertido pola familia Goyanes e o conde de Revilla en un pazo. En un pazo se lle dá un aspecto señorial á fábrica de salazón, a taberna que había na illa donde paraban os mariñeiros cando viñan a descargar ou a outras faenas á fábrica, se convierte en capela e no ano 1986, se mal non recordo, se monta esa estatua aí que preside toda ensenada e que chama moitísimo a atención. Esta estatua se fai en memoria ou en recordo do que dice a lenda. A lenda dice que o cabaleiro Roldán, despois da batalla de Roncesvalles, dicen que morre, pero outros contan que chega a Galicia e que a pasar cerca da illa ve nesta praia, sobre eses mismos penedos, unha fermosísima muller. Se acerca, se enamora perdidamente dela, aínda que solamente muller era mitad, non era unha muller, era unha sirena a que estaba nos penedos. Aínda así, o amor o pode todo e desa relación entre Roldán e a serea nace un neno precioso, loiro, de ollos azules, que lle poñen de nombre Mariño. Tamén conta a lenda que Roldán foi sacándolle as escamas a esta sirena ata que a convirteu en muller. Vive moitos anos, teñen unha descendencia moi grande e tamén conta esta mesma lenda cunha noite de San Xoán, celebrando San Xoán na illa, Roldán colle o neno Mariño nos brazos e vai cara á fogata. Iba a saltar a fogata, pero a serea pensa que Roldán se volve loco e que vai tirar o seu fillo ao lume. Esta sirena, que era muda, chamábase Mariña, nese momento grita, diz a lenda que escupe un cacho de carne e que se sinte dicir: ai, o meu fillo. Desde aquel momento a sirena recupera a fala. Esa misma lenda dice que cando morre Roldán, a sirena non encontra sentido en continuar na illa e se vai ao mar, pero deixa unha especie de testamento no que dice que todos os nenos que salgan desa dinastía que teñan os ollos azules, hai que entregarlle algún ao mar. A mesma lenda dice que si ti ves unha gaivota ou unha ave mariña no archipiélago de Sálvora cos ollos azules, é un descendente de os mariños. De aí sale a saga dos mariños e comprobaredes que esta saga, no seu escudo de armas, e moitísimos escudos heráldicos de Galicia, aparece unha serea aguantando o escudo. Como tamén na bandeira de Galicia, que pon antes mortos que escravos, é unha serea, e dice que Castelao se inspira nesta lenda para crear esa bandeira. Lendas, a min paréceme fermosísima e curiosa, e espero que vos disfrutedes dela, e aunque hai varias variantes da lenda, pois eu me quedo con esta, que é a que realmente a min máis me gusta. Veña, graciñas por estar aí.